16 meses despois, a Praza de Barcelos de Pontevedra estrea a imaxe renovada dos seus viais perimetrais. Hoxe, Concello e Deputación asinaron a recepción oficial dos traballos. Nos permite un espacio público de alta calidade con accesibilidade universal, no centro da cidade, que todas as cidades que xa teñen un certo tempo necesitan destes pulmóns verdes. O resultante é un espazo máis verde e máis peonil. O investimento acadou os 1,9 millóns de euros financiados cun convenio coa Deputación. É unha colaboración que é o que rixe a nós, a Deputación, feita co Concello. Aquí eu quero resaltar ese espírito, insisto, de colaboración co Concello de Pontevedra que fai que proxectos importantes para a cidade, proxectos estratégicos saian adiante. A intervención supuxo substituir a calzada de Lastro por asfalto cun tratamento diferenciado fronte ao Colexio de Barcelos. Ampliáronse as beirarrúas, deixouse un único carril de circulación, os aparcadoiros son agora de servizos e instalouse mobiliario urbano. Todos os viais perimetrais e os servicios eran de máis de 40 anos. Había incluso conexións incorrectas do saneamento ás pluviales, polo tanto foi un traballo deses de que aparentemente non se ven, pero que fai que a cidade funcione, non? O único vial que quedou sen arranxar foi o que transcorre pegado ao muro de Santa Clara. O Concello agardará a coñecer o proxecto para conectar os xardíns coa praza. E facer unha conexión que entendemos que sea unha conexión, accesível e fácil para os veciños, e cando a Diputación teña definido a forma de conexión, pois colaboraremos para que esa conexión sexa razonablemente ben feita. Co Concello, aquí o vicepresidente que está facendo un gran traballo para darlles impulso a todo este gran parque urbano, esta pulmón verde que se vai a realizar nese entorno, xa digo. A este respecto, o vicepresidente provincial Rafa Domínguez explicou que en 15 días contan con ter o proxecto básico de intervención no convento, que debería estar licitado antes de finais deste ano.